pero tamén hai que coidar, sabes, que os nosos furanchos. Que, oe, cuidado, que a cousa anda un pouco complicada para eles, Xa me preocupa o tema, xa me preocupa porque están pechando moitos furanchos en Galicia. Mira, ti acaba de pechar o furancho da Casa da Luga, un mítico de Pontevedra, despois de 25 anos aberto, pechou, claro. É que os rexentes dos furanchos fanse máis maiores e non poden levar todo ese peso do furancho, que dá moito traballiño, e quedan sen ninguén que lle releve, entón o furancho ten que pechar, e iso dá moita pena. Pois mira que me parece a min unha cousa rara, porque é verdade que eu son furancheiro, teño que dicilo, e noto que cada vez, polo menos en certas zonas, hai máis demanda, incluso hai páxinas web que te van guiando onde podes ir buscar un furancho. Pero vamos, imos ir a Tarredondela precisamente, 8 e case 5 da tarde, aí nun furancho, Antonio, que pintaza, xa veixo aí o viño branco, que maravilla. E a pregunta é directa, Antonio, cales son os factores que che contan aí que poidan explicar que cada vez pechen máis furanchos? Iso que lle imos preguntar a Fermín, compañeiros, porque Fermín, cantos anos levas ti con este furancho? 52 anos. 52 anos. E antes me contaches que incluso este ano chegaches a pensar en non abrir. Pois sí, sí, é certo. Imos ir camiñando un pouco para que a xente nas súas casas poida ver este furancho que é unha maravilla, dos máis coñecidos aquí en Redondela. Chegaches a pensar en non abrir este ano. Sí. Por que iso? Cheguei a pensar en non abrir porque, bueno, pois as forzas xa non dan pa moito. Ajá. E relevo non hai. Ese é un dos problemas, non? Que non hai esa remuda xeracional, non? Porque Sí, non sei se ti tes fillos, Fermín. Sí. Teño fillos, pero claro, os fillos traballan, igual non queren... Pero non quere, desto non quere saber, entonces pois hai que pechar. Este ano abriches, pero e o ano que ven que vai pasar? Pois o ano que ven o máis posible que non abra, dadas as circunstancias de que as forzas non aguantan, e a muller non está, a familia non está en condicións de tirar pa diante. É unha pena porque antes me comentabas de que hai, tamén o comentaban en plató, que hai moitísimos furanchos que están pechando. Antes ti falabasme dun dato de Redondela, que en Redondela chegou a ver cantos furanchos máis ou menos? Sobre 60, furanchos 60 e agora algo. Cantos furanchos hai abertos? Agora non hai nin 30. Nin 30? Non chega a 30, non. Falamos de que pecharon 30 furanchos en cantos anos? Pois cerraron 30 algo de furanchos en aproximadamente entre 10 e 15 anos. En 15 anos pecharon? En menos de 15 anos. Pecharon 15 furanchos. Están cerrando. Ou 30 furanchos. Iso é unha barbaridade e non sei esta xente. Voulle preguntar tamén a xente, quero preguntar tamén en cociña. Que tal, xente? Como estamos? Non sei, bueno, o mellor é posible que esta sexa o último ano que pode estar aquí, porque di Fermín que o mellor ano que ven non abre. Pero según como estea. Según como estea, a ver se está ben. Se está ben, ten que abrir, como non vai abrir? Pero el, vexo que está moi alegres, pero el non está tanto, está pechando moito furancho. Iso sí. Antes de acabar a conexión, compañeiros, quero ir un momentiño. Estame dicindo que o mellor se anima o fillo, ímolo comprobar. Antes, mirade que escena, por favor, tamén, esencia do furancho. A comida, compañeiros, non só excedente de viño, están aquí preparando as patacas, pero, cociña, que tal como estamos? Antes de acabar, dixo Fermín que o mellor ano que ven este furancho non abre. Iso é problema del, porque eu... Ti estás polo labor. Eu non, eu quero que abra. Que pena que pechen os furanchos, non? Hombre, porque son moi bonitos. Home, digo eu. Compañeiros, a ver se dentro dun pouco, porque aínda non estamos na hora punta, vais encher este furancho e podemos ver un poquinho de ambiente, pero realmente, pois estou entre a alegría e a tristura, porque pechan os furanchos e Fermín, pois di que mellor ano que ven, pois non abre.